Vostedes onte non quixeron falar con quen gañou as eleccións. É unha cuestión de respeto. É unha cuestión de mínima educación. A quen presidiu Galicia 14 anos e lles gañou 4 veces por maioría absoluta, señora Pontón. Un mínimo respeto. Un mínimo respeto. Eu creo que se equivocou. Sinceramente, creo que se equivocou. Tiña unha boa ocasión para pedirlle moitas cousas. Eu non teño claro o que lle pediría, o que espero pedirlle. Como dixo el, o agora ou despois, o señor Feijóo cando sexa presidente do goberno. Son cousas moi concretas. As mismas que lle pedín o señor Sánchez non fixo absolutamente ninguna. Vostede que lle vai pedir? Non nos contou en absoluto. Que lle vai exixir o señor Sánchez se que ten ocasión de votarlo nunha investidura, se que ten ocasión? Resúltame, desde logo, moi chamativo que o mismo Partido Popular que nos está criminalizando día sí e día tamén ao Bloque Nacionalista Galego agora estén laiándose porque non apoyamos ao Partido Popular. E chegan a utilizar argumentos que son realmente pintorescos, non? E é que temos que apoyar a Feijóo porque é galego. É que tamén Franco era galego e non o imos apoyar nunca. Señorías, un pouquiño de seriedade. Hai que ser, desde logo, hai que estar en Marte ou ser moi marciano, para pensar que o BNG pode apoyar ao Partido Popular. Sobre todo porque que non xa coñecemos a Feijóo e o desastre das súas políticas para este país que nos deixa unha Galiza peor.